La, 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 la. Hey, hey. La, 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 la. Estamos aquí, ademais, para compartir experiencias en positivo alrededor da lingua galega. Temos dereito a galeguizar o noso nome, temos dereito a regularizar ortográficamente conforme ao galego os apelidos deturpados. Ata se convertiu nunha tendencia de que a xente, a día de hoxe, busca as miñas visitas, paseos ou rutas porque son en galego. Hai moitísimo futuro, fora de Galiza, dentro de Galicia e por todos lados para o galego. E ainda que isto vos pareza así algo banal ou unha parvada, eu considero que é militancia. Unha militancia baseada no amor pola xustiza social, pola nosa lingua, pola nosa identidade. Un envase que todos os días este encima da mesa, donde hai nenos, e que non só vexan que o produto que teñen é bo, sino que ademais é galego e que a empresa que o fai comunica e vai a comunicar sempre en galego. Pregunta que xorde, que se me fai a miúdo, é que non comparto cos meus compañeiros castelán falantes nin con aqueles que deciden expresarse en outro idioma, é por qué. Por qué falo galego? Por qué subo contido en galego? A estrategia número un é aumentar a exposición voluntaria ao galego e reducir, ou mellor dito, compensar a exposición forzosa. Somos así? Reflexionar si somos así ou non somos así. E que significa que se nos siga presentando así? Está un pouco mal planteado de como a veces se transmite o amor pola lingua, non? A min transmitíronmo dicindo que era un legado, o sea, é un superpoder. Eu pensaba eso, é un superpoder que temos os galegos.